Vas te divertir moito. Teu pai sempre dicía que San Javier era un lugar máxico. E estaramos teus curmáns. Pero se non me lembro deles. E agora unha historia que chega da América Latina sobre unha criatura chamada chupacabras. O chupaqué? El chupacabras. Nunca oiches falar del? O chupacabras non existe. É un conto de vellas. Isto que é? Chupacabras! Por que non lle chamamos chupa? Sabes que chupar significa chuchar. Chupa, será o noso pequeno segredo. Tranquilo, eu cuidarei de ti. Hai moitas malas persoas que se queren aproveitar del. Sei que o viu. Hai no que sacar daqui. Vamos, Bolide. Veña, veña, veña! Seguro que sabes conducir. Xa non tes que estar só. A túa familia segue aí. E prométoche que atoparemos. E onde queira que esteas, eu sempre estarei ao teu carón.